Responsables do Executivo Municipal de Ribeira visitaban esta mañá as obras que se están a acometer na rúa Francisco Lorenzo Mariño de Aguiño. Os traballos de pavimentación, que supuxeron un investimento de 160.000 euros, avanzan a bo ritmo, polo que quedarán rematados esta semana, tan só pendentes do posterior pintado da sinalización. Unha actuación que levaba máis de 8 anos pois demandada pola propia veciñanza desta parroquia e que hoxe podemos supervisar como se están facendo eses traballos de pavimentación dunha das estradas principais desta parroquia de Aguiño e que vai ver mellorado o seu pavimento, pero tamén garantimos con esta actuación de máis de 160.000 euros pois unha accesibilidade universal para que as persoas que transcorren por esta avenida principal da parroquia pois poidan discorrer entre unha beirarrúa e outra e ademais facémolo con medidas de calmado de tráfico, xa que todos os pasos elevados, todos os pasos de peóns van a ser elevados para garantir esa accesibilidade universal e tamén para garantir que salvamos vidas e evitamos os accidentes de tráfico. Este investimento vense sumar a unha serie de actuacións na parroquia que en total superan os 2 millóns de euros de investimento, entre elas a nova sede do Club de Remo, a reforma do conservatorio ou outras obras menores de dotación de servizos. Temos investido xa nesta parroquia de Aguiño máis de 250.000 euros en servizos básicos. Neste caso son máis de 160.000 euros na pavimentación desta rúa Francisco Lorenzo Mariño, pero tamén máis de 110.000 euros na renovación completa da rúa Curvelo en Aguiño, unha renovación que se fixo ao longo destes últimos 2 anos, onde renovamos o abastecemento de auga potable, pluviais, saneamento e tamén a pavimentación desa rúa para que todos os veciños e veciñas pois poidan desfrutar dunha rede de servizos completamente renovada. Está previsto tamén que nas próximas semanas comece a pavimentación da rúa Castelao, un proxecto herdado do anterior goberno, pero que non contaba con suficiente dotación orzamentaria para o asfaltado. Nos próximos meses tamén la arteria paralela, que tamén Castelao, también se asfaltará porque en el anterior equipo de gobierno nos dejó ese proyecto, esa papeleta, pero no estaba en esa partida presupuestaria el asfaltado. Este gobierno lógicamente recogió ese guante, acabó la obra y ahora a continuación asfaltaremos también Castelao. Tamén se executará a pavimentación da rúa Praia da Ribeira e a renovación do abastecemento na rúa da Cerca.